Vai a falar a continuación José Manuel Macho, alcalde de Paradela e alma máter da vida social e política daquel concello e o responsable de que Manolo Rodríguez teña un certamen sea fillo predilecto do concello, hai un fillo predilecto do concello aquí que é Jesús Mato, e que un certamen literario que vai polos 20 anos de celebración con miles de participantes leve o nome de Manolo. José Manuel Macho. Queridos amigos, amigas do noso centro predilecto, un saúdo animoso, como non pode ser de maneira, de xeito especial, para don Manuel Carrete Rivera, presidente do Centro Galego, que moi acertadamente rematou a nos entender unha injustiza, nomeando socio de honor e honra a Manuel Rodríguez López, injustiza da que el, por suposto, non foi responsable. Pois é certo que pasaron xuntas diversas que non tiveron a sensibilidade que os que agora gobernan o centro galego acreditan como un bon galego exemplar e excelentísimo señor. Durante moitos anos Manuel Rodríguez López foi un dos emigrantes galegos que máis traballou, tempo dedicou a galimo, esforzo, a creación literaria e, sobre todo, a receptividade de todo aquilo que lle chegaba, sempre presente, dando conta a través das súas crónicas de todo o que sucedía no acontecer diario que se desenvolvía en Barcelona, Cataluña, ou trasladando o acontecer galego tamén á inversa, levando Cataluña o que acontecía en Galicia. Como dixen hai 5 anos, en novembro do 89, o 5 de novembro do 89, no acto celebrado no Centro Galego, Manuel Rodríguez López foi o internet. Todo o mundo sabemos que naquela vida de Manuel non había o internet, pero sí foi o internet trasladando a Galicia todo o acontecer da colectividade galega, a Argentina e ao resto do mundo. Tamén tiña despois con moito traballo epistolar cos grandes escritores e os pais da cultura galega. Ele era ese bolledor que deu testimonio de todas as mesas redondas que ali se celebraron, de todas as visitas de persoeiros, cando conselleiros galegos ou gobernantes galegos ali acudían, ou tamén cando o honorable Puyol visitou Galicia, pois era viña concretamente de periodista, dando testemunha desa visita, non? Que, bueno, nos días que estamos, pois tamén é ben recordar, pero non entraremos en algo do que ali se decía. Así que benvido sexa este nomamento. Grazas por ele. Hoxe cóstame que hai festa no ceo dos galegos, ali onde reside os voces generosos, como deixou dito Castelao. O tema condutor da obra de Manuel Rodríguez López é o desexo de que ningún galego, nin os seus fillos e netos perdan os vínculos ca matria e continúen vencellados ca nosa cultura, animando co seu exemplo a todos. Aquí temos un exemplo de que, quizás, o traballo de Manuel e persoas como Manuel, xa de segunda xeración, os galegos, ese xermo que Manuel plantou, está vivo, e siga adiante que a nosa xente xa de nacida en outro país, pero que siguen sendo galegos, como dice a persona que hoxe les honra que súa presencia. Tamén queda acreditado o seu amor a Cataluña nos libros ali elaborados. Escribía uns meses antes de deixarnos, cando rematou a traducción da Atlántida de Jacinto Verdaguer. Esta traducción é unha homenaxe a Cataluña, a miña terra adoptiva. Dende 6 anos vivín na patria de Verdaguer, terra acogedora e agradecida, na que naceron os meus dous fillos. Isto decía en 1989, poucos meses antes de deixarnos. Non debo escribirme moito máis, pero non quixera deixar de dicir que Manolo, o poeta de Paradela, é valor inventariado universal, pois a súa obra está chegando a todos os países do mundo, o que sí se acredita a través das obras que recibimos cada ano no certame literario. Por lembrar, no ano último, o 18, foron 970 e tantos participantes de moitos países do mundo, de todos imposibles, pero de moitos, gañadores americanos, sudamericanos, de Australia. Este ano estamos recibindo os traballos, non sei por a cantidad que vamos, pero 500, 600 ou casi os 1000 que estuvimos algún destes últimos anos. Parece difícil, pero é a realidade. Están aí os datos para contrastar. Todo isto foi posible gracias a que Manuel Rodríguez López fixo un gran traballo na súa estadía entre nós. Deixounos, como
lembramos todos os 55 anos. Calquer sabe que na vida dun poeta pois é o principio da madurez, digamos, para o que lle quedaba este home por a sacar adiante. O seu maior éxito foi sazonar ben a súa familia. Exemplos temos os seus filhos, a súa viúva, o seu entorno, os amigos e amigas, para que a súa sementeira agromara a perfección e sen perda. Todos sabemos cando un labrego sementa, a ilusión que fai. Para que recoller o maior fruto posible, tal como Manolo acertou no modo de ver, porque isto non deixa de crecer. Aí está, que cada día somos máis traballando neste proxecto e cada vez acaba pois unha dimensión, se se pode, todavía máis extraordinaria. Así o mostran recoñecementos como o que hoxe celebramos, os premios recibidos como o de Nós de Barcelona no ano 80, o seu certame literario, ahora a exposición itinerante, visitando lugares tan emblemáticos como o Museo do Pobo Galego, xunto con o Museo de Galegos Ilustres, na Biblioteca Nodal de Coruña, bueno, por toda a provincia de Lugo sería dar a mostrar, e agora en Cataluña co apoio do novo presidente, novo en todos os sitios en persona, novo presidente porque leva 2 anos, cheo de xuventude, e vese que as súas raíces tamén están ben sazonadas e está apoiando esa exposición polos pueblos de Cataluña. Moitas gracias por ele tamén, mi querido presidente, Manuel Carrete, e como digo, isto continúa e xamais parará fuxindo así das terras do esquecemento. Moitas gracias por ternos reconocido ao noso fillo predilecto este galardón que sinceramente nesa pirámide que estamos a construir algo nos faltaba, non era boa por esa delicadeza que ustedes tuvieron de la sociedad y agradecimiento extraordinario por ello y desde para adelante desexarle moita sorte